Na maioría da poboación de Galicia hai concellos gobernados por alcaldes e alcaldesas socialistas e a verdade é que estamos moi contentos e moi orgullosos de que o alcalde, de que Martiño, de que Romero marcase aquí un novo tempo político ao fronte do Concello de Boiro. Un ano de estabilidade, de modernización, de aposta polas políticas sociais, un impulso de fortalecemento do Concello que temos dende logo o convencimento de que vai ser un alcalde para moitos anos e moitas legislaturas aquí en Boiro porque facía falta este impulso, esta modernización, este compromiso, tamén esta racionalización da administración local de modernización que os veciños e veciñas desexaban. O rexedor boirense aproveitou a visita para presentarlle ao candidato socialista o proxecto de construción da residencia de maiores, unha actuación demandada dende hai anos, e para que o Concello xa dispón dos terreos necesarios para poder levala a cabo na zona da Cachada. Dende logo me quero comprometer a que o goberno progresista que presidiremos a partir do 12 de xullo manterá no primeiro mes de goberno unha xuntanza co alcalde de Boiro para que os terreos que teñen dispoñibles para efectuar a obra poidan desenvolverse cun proxecto adecuado e construir esa residencia pública para maiores en Boiro. O candidato á presidencia da Xunta tivo tempo tamén de realizar unha visita pola ateigada Rúa Peonil e polo mercadiño ambulante e falar con simpatizantes e militantes da formación e veciños en xeral. Algúns dos cales non dubidaron en fotografarse con el e desexarlle sorte nos vindeiros comicios autonómicos do 12 de xullo.